Os amentos masculinos. Estas son as femininas, e estes son os amentos masculinos, porque non podemos falar de flores en sí. Entón, a botánica os diferencia como os define, como amentos masculinos e amentos femininos. Como se fora a piña. Aquí, xa están estas, se botan un montón de semente. Pues estas son brúganos. Sí, claro. Brúganos que van a empezar ahora a baixar nesta época de aquí para adiante. Empezan a baixar do que é de Europa, da norte de Europa, non? Veñen para baixo, que son árbores migratorias, teñen un pico, son espinos, sí. Como o jilguero. Teñen uns picos moi delgadiños, ajá, que o que fan é metelos por aquí, por estas esquiniñas, para extraer as sementes dos cuales alimentan eles. Están aquí, sempre por aquí, colgados. Polas ramas é unha preciosidade. Ese me dis, os pásaros que son? Son os lúganos. Ah, os lúganos, os lúganos. Nos chamamos de úbalos aquí. Úbalos, sí. Coñecidos, vamos. Vulgarmente, sí, nesta zona. Nesta zona son úbalos, pero o nome dele é un lúgano. Muy ben. Vamos, unha maravilla neste cambieiro. O sea, que lle dan moita comidinha a estas aves en emigración. Moita comidinha, sí. Qué guapo. Claro. E o fiuncho. Tiñamos unha planta fiuncho. De si, si, sí, estaba aí. E miro se lle moi ben. Está moi guapa, de foto. Pois aí está, a papar no fiuncho. E ademais, como ainda non chegou o frío. Caballo salvaje de aquí. Y entonces estamos. ¿De dónde eres? Ah, ¿qué es eso? Vienes desde Porto. ¿Todo bien? Cruzaste en camiña, ¿no? Cruzaste en camiña. De Portugal para España. Sí, sí, ayer. ¿Ayer? Sí, sí. Claro. Pues todo por aquí va a ser precioso. Muy bonito. Muy bonito, sí, muy bonito. Muy, sí. Ah, claro. Muy bien. Perfecto. Muy bien. Y después, Bruma, ven. Mira, Bruma. Bruma, ven aquí. Y después ya vas a Vigo. En Vigo. Sí. Esto para mirar, qué bien sentadinho estás. Si no vindes o domingo es porque no vamos. Porque esto es para mirar. Estar aquí. E isto se desperta os sentidos. E ademais, Antonio, dende aquí temos unha visión bastante amplia do que pode chegar a ser o sendeiro das Greas. E digo, pode chegar a ser porque non se ve todo, evidentemente, pero todos esos montes, a partir de aquí, deste Outeiro, que é a zona do Outeiro, aqueles montes de atrás, a Groba, que queda moito máis atrás, e logo xa se miran alá, as estribacións do Galiñeiro, Chandebrito, os Outeiros de Coruxo,
a lo fondo, toda esa zona tenemosla que repasar no GR58, no Sendeiro das Greas. Madre mía, miras de todo, ojo. De todo, de todo. Traballei eu nese fariño, moito traballei eu aí durante uns meses. No faro de Cabo Silleiro? Sí, sí. E que facías aí, Antonio? Nada, estuvemos lle traendo agua desde Baredo, todo por o monte, de onde estaba a batería, a antigua batería de... De Costa. De Costa, e metendo auga todo dunha mina que hai aquí nos montes de Baredo. Ajá. E vai por o seu propio peso, dunha mina que hai. Ajá. Hasta o propio faro. E despois estuvemos lle cambiando algúns cristales tamén ao faro e rehabilitando un pouco porque estaban rotos. Entón, ese faro gira sobre unha balsa de mercurio. Ajá. Increíble, porque o mercurio non ten desgaste, sabes? Claro, claro, claro. Entón, é unha pasada. Unha virguería, moi bonito ese faro. Antiguamente vivían dúas familias aí no faro, no faro ese. Dúas. Un dos fareiros me decía a min que hasta 4 familias estaban vivindo aí nese faro, antiguamente. Ahora non vive ninguén. Están aí e tal, facendo mantemento, pero nada máis. Era unha maravilla, isto é... Menudas vistas. Que vista. E que día? E que día? Como do domingo. Como do domingo, agardemos que sí. A ver... Bueno, seguimos. Sí, vamos, sí. Seguimoslo. Vou botar o tenis. Va, Bruma. Vamos para baixo, Leona. Vas a baixar por aí, Tola. Por aquí. Ahí por estamos, aquí. Ahí estamos. Claro. Veña, vamos. Muy bien. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. De ahí viñemos. E son as 4 da tarde, máis ou menos, non? Sí, por aí. Pois mira, de ahí viñemos. Salimos toda a volta. Baredo, subimos, Cabo Silleiro, tras montes de Cabo Silleiro, e agora estamos aquí mesmo. Xa debemos de ver canto, 10 km. Ou un poquinho máis. Quedan uns 5. Sí. Iso é unha carreirinha dun can. Un carreirinha. Xanda Lagoa, etcétera, etcétera. Xandertiña, son nacentes, son nacentes. Sí, son nacentes. E corren polo medio do bosque, así que chove un pouco. Os manantiais soltanos se corren polo medio do bosque. E xinda leva auga, Sí, é a imaxe típica, xa do outono e inverno. Aquí, sí. Home, co que choveu, empezan agora a florar todo. Sí. E chegas a recunchos como este, maestro. Que guapo, Mira, como brota auga dali, Sí, sí. Pois temos que baixar por aquela dali. O sea que temos que meternos por aquí, atrás, e darlle volta. Para seguir cara abaixo, cara abaiña, prácticamente. Vale, imos. Vamos allá. Como lo ve? Vale, Bruma, vale. Como lo ves? Muy bien, lo veo con gafas. Mira que bonitas. Hola, chicas. ¿Qué tal? Bueno, y aquí estos muros, es una zona preciosa, con unas vistas increíbles. Preciosas vistas. Magua das vagas de lume que tiveron e clavaron as súas garras aquí nestes montes. Bueno, pois vámonos con esta imaxe tan chula. Aquí chegamos ao final do día, concluindo, rematando xa este percorrido. Este recollemos, xa foi dabondo. Este foi un día increíble. Agora os días... Que maravilloso. Os días ocultanse rápido. Temos que ir a marchas tamén. Forzados en nos tamén. Tamén, o mouchiño, o empezar a baixar o sol, ten que ir a... Ir para a Piltra, para o sobre, como decía meu pai, para o sobre. Bueno, pois pues nada, deixamos vos. Chao. Ata outra, chao.